Ao redor das 3:20 desta pasada madrugada producíase un aviso ao servizo de emerxencias do 112 por un posible incendio na nave de Maschina, no polígono de Xarás. Ata o lugar desprazáronse efectivos dos parques de bombeiros de Ribeira e Boiro, que iniciaron inmediatamente os labores de extinción das lapas. Había unha parte que estaba funcionando como bazar e outra parte pois, que estaban arranxando ou preparando non tamén para bazar, o mismo bazar. Esa parte era a que estaba afectada polo incendio, estaba xa moi xeneralizado, con moita temperatura no interior, moitos gases acumulados tamén, cos compañeros de Boiro pois empezamos a actuar, a baixar a temperatura, actuamos pois primeiro por unha zona e despois tuvemos que tamén entrar por outra zona distinta. Ao largo da noite pois tamén se incorporou medios municipales cunha motobomba e máis con Protección Civil daqui de Ribeira, tamén voluntariamente. Pedimos nós ao mesmo tempo reforzos pois de bombeiros daqui de Ribeira que estaban libres e viñeron voluntariamente tamén a apoiarnos e a axudarnos para poder facer relevos. O mesmo pasou co Parque de Bombeiros de Boiro, o propio sarxento do Parque de Bombeiros de Boiro tamén se uneu ás tarefas de extinción. Entre todos a verdade é que conseguimos controlar o incendio e finalmente extinguilo. A rápida intervención dos bombeiros do Parque de Ribeira e tamén de Boiro provocou que as lapas non foran a máis. Aínda así, os danos foron cuantiosos. Foi un operativo moi amplio, moi complicado. Inicialmente se vía que había unha carga de temperatura moi alta, o incendio estaba en esa zona totalmente xeneralizado e realmente pois había un peligro moi importante para o que era toda a nave. Os danos son moi cuantiosos, sin duda. Si ben pudemos parar o incendio na zona onde estaba afectando, que era, como comentei antes, a zona, digamos, que de reformas que tiñan, non? A outra zona que estaba funcionando, aí non se estendeu o incendio. Claro, como comentamos, o fume, a temperatura, etc., evidentemente pois danou todos os materiais que hai no interior de toda a nave, eso sí. Esta mañá unha dotación de retén dos bombeiros cun vehículo nodriza continuaba na zona, realizando labores de control e refrixerado, para que o lume non volvera a reactivarse. Ata a zona tamén se achegaron membros da Policía Científica da Policía Nacional, que se encarga da investigación, co fin de esclarecer as posibles causas do incendio. As primeiras hipóteses apuntan a que puidera ser intencionado.